así arrancamos este último treito desta semana deste verán acompañado grupo xuvenil da Escola de Acordeóns de Campelo no Concello de Poio, unha institución que neste 2025 pois está de parabéns porque están a celebrar o seu 45 aniversario. Temos aquí tamén o seu director, a Juan Mariño. Vente para aquí, Juan, porque temos moito do que falar. Moi boas, benvidos unha vez máis ao programa, o Verán. Quería te preguntar, Juan, bueno, pois como estades a celebrar e a festexar este 45 aniversario da vosa Escola de Acordeóns de Poio? Bueno, pois estamos celebrando con concertos por diferentes lugares e, sobre todo, pois este ano fixemos un día de portas abertas para mostrar toda aquela documentación de prensa, fotografías, recordos destes 45 anos polos que foron pasando moitos alumnos e compañeros da escola neste tempo. Claro, 45 anos dan para moito, canta xente non pasou, non? Pola escola, supoño que podelos contar a feixes, non? Moitísima xente. É difícil dicir unha cifra, non? Pero miles, podemos dicir hoxe en día miles de persoas. Un poquito tamén o que ti comentabas, non? A cantos sitios levastes o nome de Poio, de Campelo, non? Polo mundo adiante, non? Eso, temos ali anotados 476 sitios. Que xa son viaxes, non? Neses 45 anos. Posiblemente algún quedou atrás, pero bueno, 476 xa é un bo número. Eu pensaba que xa tiña desperdida a conta, pero bueno, vexo que máis ou menos tedes aí todo perfectamente calculado. Bueno, 45 anos despois, en que momento se atopa a Escola de Acordeóns de Campelo? Bueno, a escola, ano a ano, pois vamos medrando, porque temos moita demanda de xente que quera aprender a tocar acordeón, non? Temos quizá demasiada demanda de xente adulta, que unha parte que, bueno, pois evidentemente nos gusta, que hai interesados, pero a parte que estamos máis demandando é quizá a canteira, cativos nenos, para que poida isto seguir perdurando no tempo, porque senón, se só veñen pois xubilados e xente de unha idade avanzada, chegará por desaparecer o acordeón. Claro, non é casual, non, que hoxe estemos aquí acompañados do grupo xuvenil da escola, non, precisamente porque queremos facer tamén un chamamento pois dende o programa para que a rapazada pois que lle guste a música, pois que se anime tamén a participar nesta experiencia da Escola de Acordeóns de Campelo. Quería che preguntar un poquinho, pois precisamente, non, pois como é, bueno, pois o interese da rapazada por participar neste tipo de actividades, porque a moitos mozos e mozas pois les gusta o mundo da música, tocar algún instrumento, pero achegarse o acordeón, como é neste caso? Sí, quizá o acordeón o ven como un instrumento moi máis para xente adulta, non? É difícil ver rapaces, como temos aquí a miña espalda, novos tocando o acordeón, non? Cada vez é máis difícil, non? E hoxe en día novas tecnoloxías pois evitan que se fagan cousas, non? Incluso pois xa na parte do deporte cada vez se vai perdendo, non? Pero sí que queremos tratar de mostrar que é un instrumento que poden non tocar tanto nenos como adultos, non? E que se pode facer calquer estilo musical, é dicir, o acordeón hoxe en día está na música actual, temas de reggaetón, temas de actualidade, pois hai o son do acordeón. Se pois moitos nenos non empezaran a tocalo, pois posiblemente os seus adultos non tocarían. Entón, pois temos que loitar por conseguir que iso se siga mantendo. Un grupo xuvenil que tamén despois, non, en moitas actuacións tocan tamén cos maiores, non? Evidentemente, e outras actuacións que vamos solamente o grupo xuvenil, pois bueno, pois para darlle tamén ese premio a eles, non? Porque xa é un repertorio un poquinho máis selecto, máis complicado, evidentemente os nenos teñen, os rapaces, chavales, que xa non son nenos, teñen moita máis flexibilidade nos dedos, poden tocar situacións moito máis rápidas, non? Entón, bueno, pois a veces tamén é necesario que eles teñan ese espacio para eles mesmos, non? Pero sí que logo están integrados dentro da agrupación xeral onde están pois todas as idades, non? Que lles dirías aos mozos que quizáis nos están a ver, non? De por que participar neste tipo de actividades e, sobre todo, non? Por que escoller o acordeón no canto de escoller outro tipo de instrumentos que, ollo, tamén estaría moi ben a gaita ou que sexa, non? Pero hoxe estamos a falar de acordeóns, por que escoller o acordeón? No, bueno, todo o que sea música é primordial pois para un cativo, para un neno, nos seus primeiros pasos, poder estudiar música, porque lle vai axudar no día de mañán, non? Pero o acordeón é un instrumento que el só fai festa, non fai falta que veña acompañado de por exemplo, unha gaita, ten que ir un tambor, un bombo. O acordeón el solo, donde vai, fai festa. Logo non lle fai falta que teña batería, que se nos quede sin batería como os móviles, nin corriente, porque isto leva un pulmón que é o aire, que fai o acordeón, ao abrir e pechar, non necesita nada máis, non? É portable, podemos levar a calquer sitio, non? E hoxe en día, pois, cando son un acordeón, hai festa. Claro. Como cando escoitamos unha gaita en Galicia. Hai festa, seguro ben que o pasan tamén despois a rapazada cando ides por aí, que tamén seguro que logo de actuar tamén montan festa e tamén o pasan de maravilla, non? Sobre todo nos viaxes, non?
cando viaxamos por fora, facemos pois intercambios con outras agrupacións, bueno, pois a verdad que é moi motivante para todos, non? Pero xa non solamente cativo, non? Incluso nos adultos. Pero que sí, temos que fomentar un poquinho, pois conseguir que chegue tamén ás xeracións máis novas para intentar que, bueno, que les intenten tirar do instrumento. Bueno, pois dentro duns minutos imos falar precisamente coa rapazada. Tamén xa sabemos preguntar a ver que tal o pasa nesas viaxes. Temos aquí a dúas das alumnas que nos van contar a súa experiencia, pero volvemos a escoitar de novo a esta banda de acordeóns de Campelo festexando aquí no Verán este 45 aniversario. Vou deixar, Juan, que te vayas preparando no teu sitio, porque seguimos, como digo, celebrando este 45 aniversario e facémolo pois con outra das pezas que teñen incorporada dentro do seu segundo disco, do que falaremos de contadiño. Esta canción chámase Miñas Cousas. Pois aquí seguimos no Verán coa visita hoxe dende Poio desta banda de acordeóns de Campelo. Vente de novo para aquí, para a miña beira, Juan, porque xa decía antes, estamos a presentar temas que forman parte deste disco que teño aquí, o vosso segundo disco, que se chama Beiramar 74. Contanos un pouquiño que nos podemos atopar dentro desta segunda publicación. Bueno, pues dentro desta segunda publicación, o primeiro xa é o título, Beiramar 74. Sí, contanos de que vai, a calle na que está a escola, onde leva esos 45 anos, entonces, bueno, pues quixemos facer unha homenaxe dentro sale a carátula tamén da escola. En el, pues, este ano, neste disco, temos un pouco de diferentes estilos, tanto música tradicional, popular, música un poquinho xa máis clásica, como que escoitamos anteriormente de Laila,
E hai algún tango tamén. Entonces, bueno, pues para que haya un poquín xa de diferente repertorio do que solemos facer nos nosos concertos. Bueno, agora se che parece, Juan, vamos a pedir a dúas das integrantes da banda que veide para aquí porque queremos tamén escoitarvos a vos. Poñemos por aquí a miña beiriña, vos sodes Lucía Martínez e Iria Quintillá. Moi ben, estades aí a facer aí un traballazo estupendo. A ver, quería preguntaros un pouquiño, bueno, antes de nada, cantos anos tedes e canto tempo levades formando parte desta banda de acordeóns de Poio, deste grupo xuvenil? A ver, quen quere comezar? Pois eu teño 17 anos e levo xa 10 anos tocando acordeón. 10 anos xa? Dende os 7. Dende os 7. No teu caso? Eu teño 18 anos e máis ou menos o mesmo. Tamén, o sea que case media vida formando parte, non, do grupo de acordeóns. A ver, un poquinho que lle decía antes a Juan, en que momento tomachedes esa decisión de decir eu quero tocar un instrumento e quero, neste caso, pois que sexa o acordeón, ademais vos as dúas sodes veciñas de Poio, queríades tocar o acordeón, podedelo dicir, fochedes quizáis un poquinho obrigadas polos vosos pais ou era cousa vos, a ver. A mí obligaronme. Despois gustoume, entón seguín. Levo tempo, o sea que foi boa cousa, non? Que che dixeran de ir a tal. E no teu caso? Eu a vin tocar o acordeón e gustoume tamén moito. Entón, como os meus pais tamén tocan instrumentos así tradicionais, pois animeime. E seguín. Bueno, e no voso caso, a ver, contame un pouquiño que sentides, non? Cando ides por aí, máis alá do que decíamos antes, non? De broma, do ben que pasades, non? Antes, durante e despois dos concertos. Bueno, que sensación tedes cando tocades o acordeón? A ver. Veña, por aquí. Eu poñome moi seria, entón, non sei. A mí me gusta moito tocar cancións moi rápidas. Pero é como relaxante, non? Entretido tamén, non? Sí, entreteme moito, se me pasa moi rápido o tempo. E no teu caso, a ver, que sentes aí cando te pos aí a tocar? É moi entretido tamén. Se pasa ben. Bueno, non sei que decir. Agora que dis, non, se pasa ben, claro, como facemos, non? Que nos decía Juan, o director, que claro, os acordeóns, hai xente, pois, maior, que sí que os toca, pero claro, no voso caso, sodes case unha excepción, non? Hai pouca rapazada que se anime, non? A tocar este instrumento. Que lle diríades vos, pois, a xente da vosa idade, mozos xa, para que se acheguen ali ata Campelo, ata Poio, que se apunten con vos a formar parte deste grupo? Como os podemos convencer? Pois, non sei, que o estilo de música, a pesar de que sexa distinto, é moi bonito. Ten moita... Aos compañeiros tamén, é unha cousa que máis me gusta. Somos como familia. Sí. Claro, eso é moi importante, non? Sí, as viaxes xuntos, así. Obviamente tocar o acordeón, non todo é reggaetón. Aí está, moi ben. Pódese variar, tipo, co acordeón, como dixo o noso profe, pódese utilizar en moito tipo de música. Sí. Non é só tradicional, nosotras a tocamos, pero... Tamén temos tocado reggaetón. Que tamén se podía, non? Que decía aquí Juan que tamén se pode, non, incorporar tamén o acordeón, bueno, pues claro, porque sirve para todo o acordeón, non? Mira, de cara ao futuro, claro, agora tedes 17, 18 anos, xa estades aí rematando o bacharelato, supoño que xa remataches no teu caso, claro. Sí, eu tamén. Tamén o remataches tamén, bueno, pois claro, agora igual marchades para outro sitio a estudar unha carreira, a estudar unha formación profesional ou algo. Nos vosos plans está o acordeón, queredes seguir, non? Sí. Sí, e vades intentar que sexa que tedes aí moito futuro ainda por diante co acordeón, non? Sí. Bueno, pois tomamos a palabra as dúas que teñen aí o compromiso de que van seguir, podedes ir sentando, moitas grazas. Pois acabamos de escoitar, non? Aí futuro, como decíamos no acordeón, e a verdade é que dá gusto escoitar a rapazas como a elas, pois que lles guste tanto, non? O acordeón, un instrumento que moitas veces pois o temos asociado, non? Pois a xente máis maior, pero é a mostra efectivamente de que se pode pasar moi ben gozando tamén do acordeón e polo tanto que hai futuro con este instrumento
en Campelo, no concello de Poio. Mira, te preguntaba antes un poquinho por esa celebración, xa nos comentabas, non, que tivechedes ao longo deste ano 2025 pois varios actos, non, para conmemorar, pero claro, quería que nos afondaras un poquinho máis nesa xornada que digamos foi a central, esa xornada de portas abertas, podemos dicir, na lina en Beiramar 74, nunca mellor dito. Contanos un poquinho como foi todo aquilo, e supoño que foi moita veciñanza, as familias e demais que se achegou ata ali, non? Contanos un poquinho. Pois foi o 10 de maio pasado, quixémoslo facer ese día porque o día 6 é o Día Mundial do Acordeón, entón, bueno, pois collémoslo un día, unha data próxima, porque foi un sábado, fixemos un día inteiro de portas abertas onde pois había fotos, recortes de prensa, imaxes, vídeos e incluso a roupa que tiñamos dos inicios, aqueles chalecos, aqueles polos que usábamos, incluso as partituras que usábamos naquele inicio, que eran partituras moi pequeniñas, feitas a man polos mestres que había naquele momento. Entón, bueno, foi vindo por ali xente que non tiña nada que ver co acordeón, xente que lle gustaba, e moitos alumnos, ex-alumnos, mellor dito, que pasaron, que eran compañeros meus naquela época cando estudiaba, e viña cos seus fillos, entonces enseñaban ya fotos deles cando eran rapaces tocando acordeón, e bueno, eso quizá foi moi motivante porque mirabas na cara dos pais explicando aos fillos que eles viñan a tocar o acordeón, e tiñamos ali un acordeón e o collemos, estuvemos tocando, cantando, e moitos rapaces non habían visto nunca os seus pais tocar o acordeón. Entón algún momento dixo, bueno, pois había que volver a retomar. Pois xa lle collín os datos algúns dos que viñeron para chegar a facer o 50 aniversario. Se facemos o 50 aniversario, vamos tratar de xuntar a todos os alumnos que pasaron pola escola, que queiran, que se animen, pois a tocar xuntos. Claro, se preguntar xusto, era a seguinte pregunta que tiña aquí anotada ese 50 aniversario, porque claro, estamos celebrando o 45 aniversario, pero claro, unha cifra aínda máis redonda é ese 50 aniversario. Claro, estes mozos que temos aquí teñen tamén moito traballo daquela tedes 5 anos para preparar unha data do máis redonda, con moitísimas actividades, así que tamén facemos ese chamamento, non, a todo ese alumnado que pasou por aí para irlle dando forma a iso, porque supoño que queredes facer para daquela algo aínda máis grande do que fixechedes este ano. Claro, a idea sería pois que todos aqueles que pasaron pois preparar evidentemente previamente uns meses anteriores dúas, tres cancións, tampouco hai que preparar un repertorio extenso, pero que sí sería bonito xuntarnos nun escenario pois ao mellor 100, 200, non vamos poñer unha cifra daqueles alumnos, compañeiros que pasaron pola escola, que teñen parte desa historia destes 45 anos, mesmo deses 50 se chegamos alá, porque sin eles eso non hubiera chegado. E tocar xuntos sería moi bonito, moi motivante, non? E ao mellor pois despertamos outra vez a inquietud de que algún volva a retomar despois de tantos anos. Mire, como levades a xenda, non sei se agora está xa de vacacións ou tedes aínda, como temos festas en Poio en varios puntos ademais do concello, supoño que tamén teredes chollo nas vindeiras semanas, non? Sí, agora estamos en semi-vacacións porque moitos dos compañeros que temos aquí detrás estiveron terminando de BAU, 4 deles, outro se vai ahora en breve para Francia, de Erasmus, pois bueno, estábamos un poquinho parados para que eles tamén puderan dedicarlle a esas cousas máis importantes, non? Pero sí, estamos abertos a novas actuacións a partir xa de setembro para o inverno, donde nos requiran, os culturales, festas, donde faga falta. Ponimos coa derradeira, creo que neste caso é unha muiñeira, non? Unha muiñeira de aquí pretiño, muiñeira da Armenteira. Bueno, pois deixamos que te sentes, Juan, moitas grazas, pois efectivamente, muiñeira da Armenteira, co grupo que chega dende Poio, aquí no concello de Sanxenxo, así que con este triángulo máxico despedimos hoxe este verán desta semana, como sempre, moitísimas grazas por estaren aí dende o outro lado, marchamos con esa muiñeira da Armenteira.